Xe pola mañán aproveitamos que estamos celebrando o terceiro campus do Olímpico de Vedra que estamos celebrando no mes de xullo, donde moitos dos nenos que participan nese campus son deportistas das nosas escolas de triatlón ou de atletismo e outros moitos nenos, bueno, pues, anótanse a este campus para coñecernos un pouco máis e pasar uns días de xullo, unhas mañáns divertidas. Hoxe xusto tivemos a actividade estrela, por decirlo de algún xeito, que é enseñarlle a eses rapaces que non forman, que non fan triatlón habitualmente, pois enseñarlles como é un triatlón. Entón, estuvemos na piscina de Vedra, onde no entorno da piscina, pois ca axuda do concello, pois fixeron un triatlón, nenos das escolas e nenos que non son das escolas, e ademais despois compaxinamos, sempre Tania busca compaxinar algunha actividade lúdica e divertida, un xogo de cartas que lle suele encantar moito a todos os rapaces. Ola, meu nome é Maica García e son a presidenta do Club Olímpico de Vedra dende fai 4 anos. No Club Olímpico de Vedra nestes momentos temos as escolas, temos escolas de atletismo e escolas de triatlón. Dentro de cada unha das escolas temos dous grupos diferenciados por idades. Sempre diferenciamos o grupo 1, que vai desde prebenxamins a alevins, máis ou menos, e a partir de infantiles o grupo 2. E ademais temos as categorías absolutas, que nese sentido sí que están un pouco máis desperdigados, que entrenan máis, un pouco máis pola súa conta, bueno, o caso de Gabi e de Víctor que están en Pontevedra, ou outros deportistas que non son de Vedra, entonces entrenan nas súas zonas. E ao final este ano en total entre escolas e deportistas absolutos e rapaces das escolas, pois temos sobre unhas 130, 140 licencias. Eu empecé máis ou menos fai 6 anos. Empecé 6 anos o triatlón, pero anteriormente xa practicaba atletismo no mesmo club. Cambieime a triatlón gracias a Tania, que é a entrenadora, e animoume a cambiar. A actividade que máis me gusta é nadar e me gusta moito aquí a compañía. Pois o ambiente de equipo e o compañerismo que hai os días aquí con eles. Eu empecé cando tiña 12 anos, non, 12 non, 10 anos. Entón, pois gustábame, eu xa viña a natación, entón eu queríame cambiar para triatlón. E gustoume moitísimo máis a experiencia de facer máis deportes, de como que cambiar de vez en cando. Pois, para mí, sobre todo, porque vas visitando lugares, conoces máis xente, pois a verdade que a experiencia está bastante ben. Estamos moito cos absolutos do club, que eu creo que noutros clubs non están, pero nós a veces estamos con eles e ademais son os monitores do campus. Cando éramos pequenos, pois éramos que iban a competir por aí, e agora nós estamos máis cerca deso, e sí, mola. Entrenar aquí é moi gracioso, porque hai 4 personaxes, non? Entón, como que o entreno é moi gracioso sempre, entón sempre te estás rindo, bueno, sufrindo, pero rindo sobre todo, e tens o trasladase tamén ás competicións, que andimos por aí fora a competir é buenísimo, porque te estás rindo sempre, nos mola. Tania enseñanos disciplina, en a que algo se cumple máis que outros, pero como disciplina, pero para, sabes, tipo, para mellorar. Non me sei explicar, bueno, e a non rendirse. Pois entrenar con amigos e de que os entrenamientos nunca van ser divertidos. Digo, nunca van ser aburridos. Nunca van ser aburridos. Cando hai no medio algún percance, todos o toman a broma, empezamos a rir e... Pois é divertido. Pois de que se pincha, se pincha a roda un, empezan todos detrás a pincharse as rodas, ou de que se torce o tobillo a alguén e volve detrás todos a torcerse o tobillo, ou cosas así. Me gusta de poder entrenar aquí, porque, bueno, aquí tengo a mis amigos, e se me iría a outro sitio, pues, non sería lo mismo. Guau, pois pues despois de un entreno super duro, es como, non vuelvo. E luego, cando se te pasa, te entran outra vez de ganas e mal. Pero el sentimiento de estar cansado, de que te duele todo, es como yo no entreno en una semana. Pero luego aquí te hace volver. Que me aburre. ¿Te aburre? Sí. Ah, bueno, está bien. El aburrimiento me puede hacer esto que no te cosas. A mí de mayor me gustaría mucho llegar a conseguir hacer un Ironman. A mí lo que me gustaría es ir al campeonato de España de triatlón. Sirvo... ter boas marcas e ser como Javier Gómez Noia. Sempre, cada ano, mellorar un pouco e acabar sendo
como me suena yo. Os entrenos das Escolas do Olímpico de Vedra comezan en outubro, en agosto sempre, setiembre damos un parón porque entendemos que os nenos teñen que descansar e en outubro reiniciamos as escolas, son tres días a semana os que entrenamos, luns, mércores e venres, en horario de tarde, evidentemente, e nada, entrenamos aquí no velódromo, facemos uso destas instalacións fantásticas, tanto para practicar a carreira a pé como a bicicleta, ainda así, cos deportistas de categoría cadete ou juvenil, inténtase facer salidas por fora, non sempre entrenar no velódromo, e despois, para o tema da piscina, sí que precisamos desplazarnos nos meses de inverno, outono e primavera a un concello limítrofe, a Teo, a unha piscina cuberta, nos meses de verán sí que facemos uso da piscina aberta que temos aquí no Concello de Vedra. Para todos nós, creo que todos os que formamos parte das escolas e incluso as familias que tamén forman parte das escolas, así sempre o decimos, ¿no? Que non só son os nenos os que forman as escolas, sino todas as familias, porque ao final o triatlón é un deporte que require de un compromiso de logística, ¿no? De desplazarnos dun lado a outro. Este ano cumplimos 18 anos, o Club Olímpico de Vedra cumpleu a maioría de idade e vimos pasando por distintas fases, non? Desde estar nas ligas, en chegar incluso a primeira división, estar ter os 4 equipos absolutos en segunda división, desde o ano pasado, no 2022, que descendemos. Os objetivos ou como vexo o club para o futuro, vexo que ten moito potencial de volver a estar aí, de volver a estar loitando por esas ligas e eso que desexan os deportistas, porque é o principal. Pensar neles e pensar en que o que desexan, non? Ao fin e ao cabo, o Club Olímpico de Vedra formamos moitas persoas que temos unha comunicación moi diaria, moi habitual e onde nos escoitamos todos e iso é esencial. Que queremos, que decidimos, hacia onde vamos. Entón, eu creo que o Olímpico de Vedra pode chegar a estar outra vez nas ligas ou onde el se propoña querer estar. A ver, aquí podes entrenar de todo estando solamente nunha aldea, montaña, carretera, pues, vamos. Cando vas paseando polos camiños, os paisaxes son moi bonitos. Cando non te apetece vir a entrenar, como que vir a entrenar igualmente, porque sabes que hai xente aquí que te vai acompañar, é como máis bonito. Pois para min é unha familia, o sea, non sei se en outros clubs pois se pode ver así, pero ao final somos un club moi pequeno, pero á vez pois moi grande. Como xa ves, o sea, temos moi poucos nenos, pero eu creo que nos fai grandes porque eso, ao final, todos nos apoiamos en absolutamente todo. Cando hai un problema, por exemplo, para ir a campeonatos de España teñen que pasar como unhas mínimas que lles marca a súa entrenadora Tania e demais, é como que están aquí para facer o test e facer as mínimas, é como é unha competición máis, sabes, todos están animando e tal, e eu creo que iso é o que máis nos define. Eu facía atletismo antes, entonces como que hubo un percance, eu quería como deixar absolutamente todo. Tania, que xa estaba por aquí desa época, pois como que me animou a empezar en triatlón, e primeiro ela era a miña entrenadora, e despois, o que te comentaba antes, tiñamos como un grupo de rendimiento que pasabas a él cando xa cumplías pois unha certa edad. Eu pasei bastante antes porque pois xa tiña un certo nivel en carreira, que igual o grupo de Tania pois era máis pequeno, se non o tiñan. Ai, perdón. Nada, eso, pois pouco a pouco mellorar na natación e na bici, así. Recordo estar no Olímpico de Vedra dende que teño conciencia. Empecé a entrenar antes de poder competir. A miña primeira competición foi de maneira ilegal porque non tiña edad necesaria. Eso, vivino dende pequeno, teño suerte, bueno, pues, meu tío foi o que creou o club, entonces dende pequeniño, pues para min é a miña casa. Como dicías, meu irmão facía antes que min, era un, bueno, pues como a mellor somos nós para os pequenos agora, ese referente ao que te queres parecer, ao que queres ir afora, viaxar por España, imitalos un pouco, e sempre tuve en ese espello no que mirarme,
nel e nos seus compañeiros dese entonces. Bueno, como decían os nosos deportistas cando lle preguntabas, seguro que isto é algo que vin outros clubs tamén, pero de verdad que para nós isto é como unha familia. Ao final somos un club dun concello moi pequeniño, somos 5.000 habitantes e a maior parte dos nosos nenos que forman parte das escolas están tamén no colexio xuntos. Entonces hai unha unión, un compromiso, unha relación increíble. Hai moi bo ambiente, iso é algo de destacar nestes últimos anos, que hai moi bo ambiente entre todo o mundo e apoio. Por exemplo, aquí organizamos o Campeonato Galego de Contrarreloxo por equipos e non só a axuda directiva, sino que só fai falta nese grupo das escolas ou de absolutos solicitar axuda para esos días para o montaxe, son moitísimos os pais, os veciños, que deciden botar unha man. Entón, para min, pois como decía Gabi ou decía Víctor, é familia, e ten moito mérito conseguir chamar a tantos nenos ao triatlón, que eu considero que non son poucos nun concello tan pequeno, que tantos nenos se vexan involucrados co triatlón, e iso ao final é gracias, quero deixar constancia que é gracias á labor dos entrenadores, en este caso Tania, que é a que leva sobre todo o peso todo das escolas de triatlón, de César, que leva o peso das escolas de atletismo, e como non desos deportistas absolutos, como pode ser Víctor, Gabi, Andrea, Martiño, moitos, nos que os nosos nenos ven un referente.